dos meirandes avances da humanidade foi a súa capacidade para se comunicar a distancia, sen ningún tipo de fío, sen ningún tipo de canle aparente. E iso foi posible grazas a unha revolución que tivo lugar no século XIX, esencialmente, que foi a revolución do electromagnetismo. Por electromagnetismo, a materia ten sexo. De xeito que temos que a materia ou ben ten carga positiva ou ben ten carga negativa. Isto é o que lle afecta ao electromagnetismo. Non ve máis ca isto. Ou un é positivo ou é negativo. E as forzas que gobernan este mundo electromagnético son tamén bastante sinxelas. De xeito que, cando a unha carga positiva lle poñemos ao seu carón outra carga positiva, esa forza electromagnética tende a separalas, repélense. Pola contra, se a esta carga positiva lle poñemos unha carga negativa, atráense. E notemos que esta forza funciona sen ningún tipo de canle aparente. De feito, funciona a través do que chamamos o valeiro. En base a esas leis básicas que nos describen as forzas no electromagnetismo, se poñemos nunha parte do universo unha carga positiva, esa carga positiva a todo o universo vaille mandar o recado de que as cargas positivas se vayan por fora e as cargas negativas se acheguen a ela. Se o que temos ao redor desta carga é un metal é un espazo no cal as cargas, por así dicilo, son móviles. Que vai ocorrer entón? Se lle poñemos un metal na proximidade desta carga, esta carga vai tirar para sí polas cargas negativas e vai botar para fora, o máis fora posible, as cargas positivas. E iso vai acontecer a todo canto metal teña ao seu redor. As cargas positivas intentarán marchar o máis lonxe posible, as cargas negativas van a achegarse o máis posible. Un detalle relevante nisto é que o tempo que tarda en chegar o recado desta carga ata estes metais non é cero. É dicir, a información, esta influencia non é automática. A velocidade de transmisión deste recado non é automático, senón que é a velocidade da luz. Entón, con isto é co que imos a facer ou construir ese aparello que se chama radio. Fagámoslo ahora dun xeito máis eficiente. Poñamos un poste metálico aquí, onde estamos nós que estamos emitindo a mensaxe, e outro punto metálico, outro poste metálico, no lugar onde queiramos mandar a mensaxe. A cada un destes postes metálicos imos chamarlle antena. Que imos facer? Imaginemos que queremos transmitir un código Morse. O código Morse vén sendo unha secuencia de puntos e rayas, puntos e rayas, puntos e rayas. De xeito que o outro, se coñece o código, pode ir facendo as letras. Polo tanto, se aquí metemos carga positiva, neste poste, un pouco tempo despois, aparecerá unha carga negativa. No momento aquí no que cambiemos a carga negativa, aquí aparecerá unha carga positiva. Así poderíamos ir xogando positiva, negativa, positiva, negativa, ou o que viría sendo equivalente, punto raya, punto raya, punto raya, e este poste eléctrico de aquí, este poste metálico de aquí, estaría recibindo o sinal. Isto sería unha maneira de facer telegrafía sen fíos. A primeira persoa en facer isto foi un italiano chamado Guillermo Marconi, que no fío do século XX fixo a proba entre a costa occidental europea e a costa oriental americana, mandando unha mensaxe neste estilo. Tivo a sorte de que, aínda que a Terra é redonda, a atmosfera ten unhas capas nas cales existe unha alta conductividade eléctrica e, en certo modo, fai como de espello, de xeito que o seu sinal rebotou e chegou ao outro lado do Atlántico. Por este traballo, Marconi recibiu en 1909 o Premio Nobel de Física. Eu estou colocado aquí pegado a este metal, a esta antena, e quero mandarlle unha mensaxe ao meu amigo Latas, que ten un aparello, unha cousa metálica parecida á miña, unha antena. E o que fago é poñer aquí cargas positivas ou negativas, porque sei que o meu compañeiro Latas, sen haber ningún cable polo medio, nin ningún medio agás o baleiro, vai recibir a carga oposta que eu teño aquí. Polo tanto, toda a información que eu vaia pulsando aquí, el vaina recibir aquí bastante rapidamente, porque esa información vai a circular á velocidade da luz. E esta é a base da maxia da radio e das telecomunicacións.